Aquí, en Radio Culleredo, imos falar con o alcalde, con José Ramón Riobó, para comentarlle os temas da actualidade, que nos fale un pouquiño de cales son esas cousas nas que están a traballar no goberno local. Señor alcalde, que tal? Moi bo día. Hola, moi bo día, Fran, que tal? Sabemos que ademais hoxe creo que teñen unha xuntanza a 1 da tarde, sei que pillamos casi, non? Pois sí. Bueno, unha xuntanza, neste caso, xa empezamos, se lle parece, por ese tema, con educación, non? Unha xuntanza que ten que ver con ese ámbito. Sí, efectivamente, levábamos 2 anos esperando por esa reunión coa Consellería de Educación. O propio conselleiro pois nos dicía a súa imposibilidade de recibirnos e que nos recibira o delegado territorial da Xunta de Galicia en materia de educación, e bueno, pois a 1 da tarde estaremos aí en Monelos, pois expoñendo todas esas necesidades de investimento que teñen os centros educativos do Concello de Culleredo, bueno, ademais desas problemáticas que existen cos profesores, sobre todo de educación especial do noso Concello. O Concello de Culleredo reitera que os nosos colexios son colexios que teñen unha certa antigüidade e moi pouca inversión por parte do órgano competente, que é a Xunta de Galicia. Eso imposibilita pois que a veces o mantemento sexa efectivo, e consideramos que teñen que escoitarnos, sobre todo para esos centros que xa pasan dos 50 anos, como é Tarrío, o que se aproxima a eles, como é Sofía Casanova, e incluso o propio Colexio Isaac Díaz Pardo, que tamén ten algunha que outra necesidade que xa non se pode solucionar co mantemento. Así que, bueno, pois expoñeremos ao novo delegado territorial, teremos a oportunidade tamén de darlle os parabéns polo seu nomeamento, pero tamén que escoite esas reivindicacións, que ademais temos claro que noutros concellos pois foron atendidas favorablemente, e esperamos que o noso non sexa unha excepción. Eso dicíamos que hoxe que íbamos a ter o alcalde, que, bueno, sabemos que o pillamos xusto antes desa xuntanza. Xa que falamos de reunións, alcalde, todos lembramos esa imaxe de as últimas xornadas nas que o Concello acompañou os veciños nesa visita e esa recepción que tiveron por parte do subdelegado do Goberno na Coruña, de Julio Abalde, o medio ambiente e o cuidado entre todos do noso medio ambiente aí sobre a mesa na folla de ruta. Sí, estivemos coa Asociación do Valdeveiga, esa asociación que se constituía aí pois escasamente hai uns meses, e tiñan unha visita solicitada co subdelegado do Goberno, a caldes os acompañamos, e sobre todo destacar, bueno, pois esa é unha asociación que ten unha actividade moi clara, que é a de recuperar medioambientalmente pois todos os entornos e espacios naturais do rural que representan, e unha das grandes aberracións que se están cometendo co rural, pois eses verquidos incontrolados por parte de desaprensivos que, bueno, pois limpian os domicilios, fan escombreiras e os trasladan aos nosos espacios naturais. E aí o que se tratou pois foi de seguir coordinando medidas para que, a través das forzas de seguridade e desa colaboración veciñal e do propio Concello, pois tratar de identificar e de evitar que minimizar, sobre todo, o número de vertidos no noso Concello. Estamos a falar co alcalde de Culleredo con temas desta semana que son titulares, xa que falamos neste caso pois de medio ambiente, de cuidar o rural, tamén as nosas costas, e onte se entregaba un premio precisamente a esas obras do dragado, e viña o secretario de Estado de Medio Ambiente, Hugo Morán, e os alcaldes da comarca Anteleso de Culleredo pois podían descubrir esa placa lembrando esa actuación tan importante que hubo no noso entorno da ría, esas obras de dragado que ao final recibiron o premio ao 14º xa de San Telmo de a Delegación Galega de o Colexio de Enxeñeiros, un premio importante porque demostra que se fixo unha obra importante tamén. Sí, o certo é que un premio que dá o Colexio de Enxeñeiros de Camiños, pero bueno, creo que ademais de recollelo, pois tantos enxeñeiros que participaron na elaboración dese grande proxecto que xa ten unha repercusión internacional pois polas medidas innovadoras que se adoptaron durante o dragado da Ría do Burgo. Eu creo que ademais delo, pois o propio secretario de Estado, cal sempre estaremos moi agradecido por esa adicación que tivo para que fora unha realidade do dragado da Ría durante este goberno de Pedro Sánchez, despois dunha demanda histórica. Creo que tamén hai que significar que detrás dese premio pois hai moitos miles e miles de veciños do noso Concello de Culleredo, de toda a comarca, que se pois organizaron a través desa plataforma pola defensa da ría,
esos mariscadores e mariscadoras que tamén reivindicaban unha mellora na salubridade dese espacio natural como é a Ría do Burgo e, bueno, pois creo que todos estamos sensiblemente identificados con un premio, pero sobre todo co resultado que a medio e largo plazo pois veremos con ese dragado da ría e esa recuperación tamén do noso litoral no que respecta ao paseo marítimo do Burgo. Xa que menciona vostede como vai esa reforma do paseo, porque onte visitaba o subdelegado e as autoridades tamén a outra parte a que xa está na Coruña, na zona da antigua Conserveira, pero aquí en Culleredo temos esas obras que hai moita xente que está moi emocionada porque teñen ganas de ver o paseo, de camiñar polo paseo, e a finais do mes de xuño máis ou menos podrían estar esas obras. Como vai esa reforma do paseo, alcalde? Bueno, pues esa supervisión que se fixo no día de onte vai cumplindo as expectativas que por parte do Ministerio se marcaban, por o Ministerio de Transición Ecolóxica. Sabemos que esa renovación, por mor desas obras que sufriu o noso paseo, pois ten que ir acorde a esa filosofía de cambio climático, esa subida das mareas que vai a inundar, sin dúbida, pois algúns desos espacios que foron gañados ao mar. Y bueno, pues creo que esa renovación da baldosa, de esos pretiles que sin dúbida pues van a cambiar o aspecto do paseo, pero que van a mellorar e adaptarse, como digo, pues esas políticas de transición ecolóxica e de cambio climático. Moi positivo, moi agradecido tamén a que esas fructiferaran esas reunións que mantiña persoalmente como alcalde do Concello de Culleredo co Ministerio de Transición Ecolóxica a través do Secretario de Estado, que fructiferaron, que entenderon esa demanda e que ademais pois onte veíamos ampliada porque sen tempo xa pois inmediato vamos a presupuestar esa primeira fase do paseo marítimo tamén para que tamén sexa obxecto de renovación, aínda que intentando conservar a estética para que se lembre como era inicialmente o paseo marítimo do Burgo. Así que, bueno, pois unha moi boa noticia e esperemos que antes de que remate o mes de xuño pois poida estar preparado xa ese paseo marítimo, porque temos que acoller ademais esa feira medieval da que falaremos en outras edicións do teu programa. E, bueno, nos gustaría preguntarle tantas cousas ao alcalde, porque, bueno, pues, cando ven sempre aproveitamos, e lo sabe ben, que o acribillamos a preguntas, pero dicíamos, se ten unha xuntanza en breve uns minutos, non sei se queda algo no tintero, en todo caso, vai haber moitas cosas que falar en próximos programas. Sin dúbida, moitas gracias, Fran, e a todos os ointes da Radio Culleredo, como sempre. Moitas gracias, un saúdo, alcalde.